As sardiñas e as fogueiras tomaron a noite de San Xoán. O día e a noite transcorreron sen incidencias. Hoxe é o día de San Xoán, festividade moi celebrada na comarca. Algúns concellos puideron vivir en toda a súa plenitude a noite máis máxica do ano o ter este 24 de xuño festivo local. Os que non puideron gozar dun luns de descanso viviron o San Xoán de diferentes maneiras. A parroquia ribeirense de Artes celebrou as súas festas do verán, que foron un éxito. Ao longo do día de onte, centenares de persoas achegáronse para desfrutar non só das festas, senón tamén da tradicional sardiñada e churrascada que se realizou ao carón do centro recreativo. A comida foi un éxito e consumíronse alrededor de 700 kg de sardiña e xurelo asados, ademais do churrasco e o habitual pan de millo. A música tamén estivo presente ao longo de toda a xornada. Os liantes deron o pistoleiro de saída ao día coa súa música e a media tarde foi a quenda do Grupo Arena. A noite tomaron o protagonismo as fogueiras que iluminaron toda a comarca. Palmeira volveu a desfrutar das súas festas máis destacadas onde as fogueiras da Tixosa e do Castelo atraeron todas as miradas. Tampouco faltaron as sardiñas asadas nin a carne para os que non perdoan estas tradicionais propostas para pasar a noite de San Xoán cheos de enerxía. A pesar de que en Ribeira non foi festivo, numerosas persoas achegáronse a Palmeira para vivir a súa noite máis especial do ano. O fume, o lume e as cinzas tomaron a noite do 23 ao 24 de xullo, un ano máis, onde tamén houbo un gran despregue de policías locais e equipos de emerxencia para velar que todo transcorrera sen contratempos, e así foi. Tampouco faltaron as ervas de San Xoán nin as queimadas para botar fora as bruxas e as meigas e dar a benvida ao verán.